Os nosos universitarios e estudantes de formación profesional terán a oportunidade de demostrar o vindeiro xoves 19 o seu talento para optar a un posto de traballo. Lugo acollerá a primeira feira de emprego universitario a que acudirán un bo elenco de grandes empresas de sectores e actividades moi dispares. A feira de emprego contamos en un principio con cerca de 20 compañías. La maioría delas operan en toda España e algunas tamén operan a nivel internacional. O Concello e a Deputación colaboran na organización deste evento coa Escola de Finanzas, líder na inserción profesional. En los últimos 12 meses hemos insertado en el mercado laboral en grandes compañías a máis de 200 personas. Unha preocupación a que ambas institucións traballan a través dos seus programas de emprego. Unha das filosofías que múltiples dos programas que levamos facendo dende a Deputación, o traballo en rede e o coñecemento de, pois, dos distintos axentes, das distintas persoas que traballan, pois, nun ámbito, é fundamental tamén, pois, para ir avanzando. Animar unha vez máis tantos estudiantes universitarios como os dos ciclos de FP a que veñan, que participen, que se inscriban, aos que xa están graduados tamén. E nesta feira vamos a demostrar que en Lugo hai talento. Un talento que ademais poderán non só demostrar, senón modelar. ¿Quieres cambiar el mundo? A cita desenvolverá obradoiros para pôr en valor os seus perfis no currículum, crear as súas propias marcas persoais ou ser un bo elevator pitch, unha nova maneira de venderse en poucos segundos ante as compañías. Para que aquellos que a lo mejor pues, non tienen todavía a carreira terminada ou por motivo que fuese, non encontrasen en esta feria pues, su futuro profesional, al menos si se lleven algo para casa, se lleve un valor añadido. A feira terá lugar no Hotel Méndez Núñez. A asistencia é libre e gratuita, tan só é necesario inscripción previa para participar nos obradoiros. Pódese facer desde xa na web da Escola de Finanzas.